Eu dicía que a mellor xa non conectaba hoxe, pero sí, porque os vou ensinar a chegada, sí, a razón pola que un venga hasta Boston, e é correr os 42 km e chegar á línea de meta, pasala, obviamente. E a línea que está aí marcada, e polo visto, non deixa pisala, sí, porque a xente non a pisa. Xusto noutro sentido, porque xiramos un poquinho máis, xiramos un poquinho máis atrás e entramos pola línea hacia aquí. É dicir, que facemos un xiro no sentido contrario, eu creí, porque no fondo vimos dalá, pero que vimos pola rúa do lado, vimos pola rúa do lado e chegamos aí de fronte hacia aquí. Bueno, nada, habrá que confiar en chegar ata aquí e non sufrirlo demasiado. Teñen a dous tipos aí simplemente para vixiar. Bueno, e ainda quedan dous días, eh? O que pasa é que mañán hai unha carreira de 5 millas. Tamén remata aquí, pero isto xa está en plena voraxine de montaxe de todo o que é isto. Anybody got an extra knife?